Hola, ¿qué tal? Fatal. ¿Algún problema? Este. O teléfono móvil? Isto non é un móvil, é un cacharro do paleolítico. Non funciona? Sei que funciona, pero xa ten un ano e meu pai non me quere mercar outro. Está bastante ben este, non? Xa, pero agora hai nos máis novos, con máis imaxes, máis logos, máis músicas e... Custa un ollo da cara. Pero ti estás co progreso ou és unha retrógrada? Muller, o que conta nun teléfono é poder falar. Ti podes falar? Pois xa está. O de menos é falar, o importante é que mole. O que ti digas. Bos días, padre. Hola. Este ano verá concurso de panxoliñas, non? Teño un problemiña co local, pero a ver se o solucionamos. Espero que sí, porque ese concurso non pode faltar. Veña, ata logo. Ata logo. Non atende ninguén no bar. Miro vai arriba con Antón. Xa sabes, ti dillo o cura tal e como cho expliquei. Vale. Tiña razón, padre. Facer o concurso no bar é unha idea estupenda. Entón podemos organizarlo aquí. Sí, eu sempre estou disposto a botar unha man. Eu son así, filarmónico. Filantrópico, cuñado. Iso, e máis a viciñas como a vostede. E para un acto con tanta traducción. Tradición, Miro, traducción é o que hai que facer cando falas ti. É unha noticia estupenda, miriño. Miro vai ceder o bar pro concurso. E non terá truco a cousa. Non sei de que te extrañas, coñecéndome. Non se preocupe, padre. Xa falo eu con Balbina e amaño todo. Ai, como cho agradezo, miriño. Traeme un bocata de xamón, anda. Pero con moito xamón. Gracias, Santa Ritiña. Este ano haberá concurso de panxoliñas, como sempre, non, padre? Haberá, sí. É que na rúa non paran de preguntarme, xa non sabía que dicir. Tranquilos, vai haber concurso. Gracias, padre. Ata logo. Participan tantos veciños que sería unha decepción non celebralo. E vostede fíase de Miro? Acabas de oílo, Tuto. Sí. Miro non é tan túzaro como algúns pensades. Tamén ten o seu corazonciño. Un bocata de xamón. Eña, trae para cá. Ai, que fame. Pero Miro, pedincho con moito xamón e isto é unha atrapallada. É moito máis do que che poño normalmente. Ou non, Pelandrán? Para iso queren estes pelouros ao Nadal. Non pensan máis que en comer. Así que non é tan túzaro como algúns pensamos, Hola. Hola. Xa falo agora mesmo con Balbina e soluciono todo isto nun momentiño, Gracias, miriño. Vou despachar este asunto con Balbina. Moi ben, cuñado. Non pronuncie a palabra panxoliñas nin o nome do cura, para que ela pense que é cousa túa. Ajá. Ai, xa verá, padre. A miña irmá vaille encantar a idea. Balbina, tive unha idea estupenda. Unha idea? Sí, na cabeza. É unha idea que che vai encantar. Non vas poder dicir que non. Non será aquela para non gastar os cartos. A de plastificar os billetes. Non, é outra nova. Imos facer un concurso de cancións no bar. Un que? Un concurso, todos a cantar. Que ricos son os bistequeles, fritidos coas patácolas. Esa é unha idea túa. Ben, é case toda miña. Case toda quere dicir que Antón tamén participou, non? Sí, ela chegou algún detalle. Así que un concurso de cancións. Veña, Miro, non me veñas contrapalladas. É unha idea boísima. Ti e máis Antón estades mal da cazarola. Queredes converter o bar nunha taberna onde cantan 4 borrachos, ou que? Pero Balbina... Nin Balbina nin gaitas. En vez de traballar, o único que facedes é pensar en chanfonetadas. Entón, non estás de acordo en que o concurso se celebre aquí? Por suposto que non. Nunca! E agora mesmo veña fora da miña vista. Moinando. Vale, vamos, cuñado. Todo saiu como eu dixe. Es listo como gallo. Dentro dun minutiño entramos e damos a razón a Balbina. Como aquén que nos fixo decapitar. Recapacitar, cuñado. Iso, recapacitar, decapitar. Todo se fai coa cabeza, non? Pois ten que perdoar pola escena que acaba de ver, padre. Berrei algo demais. Pero eses dous fanme ferver o pote. Non te preocupes, eu entendo. Un bar non é o mellor sitio para facer un concurso. Nin sequera se é de panxoliñas. Como de panxoliñas? Miro falou dun concurso de cancións. Falaba do concurso de panxoliñas da parroquia. Pero eu pensaba que ese era no auditorio da Caixa. Este ano a Caixa nin me cede auditorio nin nada. Pero non ten importancia, xa atoparei outro local. Pois eu entender outra cousa, pero tratándose do seu concurso, todo cambia. Entón podémolo facer aquí?
Pois claro, eu por min encantada. Miro, Antón. Ai, irmanciña, tiñas toda a razón. Temos que pedirche perdón, Pero unha vez que a tes, hai que recoñecelo. Si, a verdade, a idea de celebrar o concurso aquí no bar era unha barbaridade. Eu ainda diría máis. A típica pereirada. Non sei que vos me puido correr. Pois a mí non me parece mal, o que pasa é que non vos entendín. Como? Foi unha confusión, pero xa está todo aclarado. Balbina está encantada de celebrar o concurso no bar. Ai, sí. Estás segura? Pensou ben, Ti veches unha gran idea, Miriño. Eu son así, un podólogo. Ideólogo, cuñado. Iso. E do premio deste ano tamén nos imos encargar nós. Nos, me cago no mundo. Que queres dicir con nós? Que está ben claro, nós, o bar suizo. Mira que nesta vila haiche moitos bares. Non te confundirás con outro. Non digas parvadas, Miro. Deus cho pague, Balbiniña. Vou seguir cos preparativos. Ala. Ao final, saiu como ti dicías, pillaban. Sí. As panxoliñas vouches cantar ben cargadas de bombo, paparolas. Pois nada, eu case que marcho, cuñado, que teño chollo na oficina, Ala. Que lle pensas regalar ao gañador? Podémoslle dar unha caixa destas delicias. Nada de trapalladas, Miro. Imoslle dar o que merece. Aí falaches. Xa me encargo eu de darlle o seu. Non falo diso, Brután. Imoslle dar unha cesta. Unha cesta? Está ben, é que logo el metalío que lle pete. Falo dunha cesta de Nadal. Unha cesta con cacahuetes e serpintinas. Unha cesta como é debido. Con turróns, mazapáns, con champán. Ti queres que me dea un ataque? E máis, un xamón. Un xamón? Era o que faltaba. O que falta é comprala. Pero ti non, que de ti non me fío. Hola. Miro, puxeches unha foto túa no Belén. Insinúas que teñas orellas grandes, pirillas. Só che estou chamando burro. Paspi, necesito que me fagas un recado. Pódesme traer unha cesta de Nadal do súper. E logo, é un regaliño para alguén? Sí, para un papaberzas, un pelandrán, un furafollas. É pro gañador do concurso de panxoliñas. Sí. Ti defendes aproveitado só porque canta ben. Ides facer aquí o concurso? Foi idea de Miriño. Aínda que Antón tamén pensou algún detalle, non si, Miro? Sí, xa falarei con el dos detalles. E como querede a cesta? Pequena. Pero que leve algo, non? Sí, con asa. Que queres que leve dentro, Xenio? Pouca cousa. Non cargues con moito peso, que non che convén. Que leve de todo, Paspi. A mellor cesta que teñan no súper. Oído, cociña, está de 8 pola tarde. Pois non creo que madean pola cara. Tes razón. Leva isto, xa verás como non o poñen resistencia. Deixa iso, Brután. Aquí tes, Paspi. Vouche traer unha cesta espectacular. Vale. Ai, alegra esa cara, home. O concurso vaille dar ao bar un ambiente de Nadal que nos vai vir moi ben. Non chega con que eu quito os zapatos. Para que? Para dar ambiente, muller. O típico ambiente de Nadal. Anda, cala a boca. Valdreu. Vale. Sí. Ai, hola. Esti, papá. Sí, xa teño a compra. Ois, díxome o Gardabelino que este ano o concurso de panxoliñas ia ser no bar suizo. É que non se ve nada ben. Hai moito ruido. A culpa é deste teléfono tan bello. Non te entendo. Que pase polo mar. Polo bar. Sí, e apúntame para concursar. Vai ser divertido. Queres que te apunten que? Este cacharro xa non funciona. Todos son interferencias. Que dis? Nada, imposible. E aínda por riba seguro que se corta, como sempre. Quere ir ao concurso de panxoliñas? Era cho que faltaba. Para min que eran unhas interferencias moi extrañas. Hola, padre. Hola. Gran premio cesta de Nadal, de cesta nada. Super mega cesta. Esta. Balbina é unha santa, vaya xamón. Padre, cagula de pecado, O xamón tamén é obra do señor, ou ti que crees? Ves aprendendo unha panxoliña para concursar. Escoite. A ver. Quita. Mola, vas quedar xordo con tanto ruido. Eu non estou gordo.
que vas quedar xordo. Que xa lle dixen que eu non estou gordo. Vai ter que ir ao torrino.